será visto. Kevin, cineasta. O noso alcalde, gran cinéfalo como a todos os lameiráns, organizou uns cursos de cine e contratou un tipo para que os dera no centro social. E a que non sabedes quen se apuntou? Efectivamente, amigos, Kevin José. Hoxe estrea a súa primeira película. A ver. Viña, va, silencio, Despois de hora e media de proxección, o único que saquei en limpo é que os caracóis xa non é que fagan nada interesante. É que o pouco que fano moi a modo. Están entrando unhas ganas de estampar o caracol contra o muro. Pois xa verás, que agora ven a mellor parte da historia, o climas. Quen contaba, Quen contaba con este final tan sorpresivo? A verdad que aquí está ben, Kevin, é a merda máis grande que vin na miña vida, idiota. Pois o meu profesor de cine encantoulle, Díxome, mirad o que me dixo, que apuntei, mira. Díxome sobre como as contingencias do azar trastocan a ilusoria e inalterabilidade da rutina do universo. Flipa. Universo. Como andan as cabezas. O seu profesor gustoulle tanto a película que a presentou a un concurso de películas. E o resultado, amigos, foi, cando menos, sorprendente. Moncho, é certo iso de que lle deron un premio cinematográfico a Kevin José? Sí, señor. Nada menos que o gran premio do Festival Periférico de Cine Experimental de Santa Comba. Quen contaba? Co burro que é o tipo. Xa verás ti, ignorante. Para facer cine intelectual non fai falta ser intelixente. Para iso xa están os críticos, que son os que rompen a cabeza intentando explicarnos aos espectadores que nos quere contar o autor. Pois xusto que necesitaba o tipo, alguén que pense por el. Porque, bueno, adiós a Dios, as outras necesidades tenas cobertas, Comer, mexar, pedir caca... Tan impresionado estaba don Anselmo por este talento oculto do meu fillo que se apuntou de cabezas á preestrea da nova película de Kevin. O título xa o di todo. Mosca no cristal. Oiches, Kevin, por que se escoita a Trotsky segundo ladrando de fondo? Porque quería papar unha mosca, andaba aí detrás dela. Lástima. Canto sufrimento nos aforraría se tivese papado hai media hora. Non sei se as fides que mira. Se non entendes isto, porque isto é cine de arte e ensayo, ti non entendes, vaite a cociña e faime un cubata. Moncho, ti queres? Eu un poncho como marcial. Don Anselmo estaba tan concentrado na película que nin sequera notou que Elvira lle chuspira no Cuba Libre. En fin, a película da mosca acadou un éxito aínda moito máis clamoroso que é o de un caracol e nada máis. Magistral o traballo de son, con ese lamento desesperado dun can ausente, símbolo angustioso da nosa existencia. Con esta segunda obra, o realizador lameirés, Kevin José, reafírmase como unha das grandes promesas do novo cinema galego. Anda, carallo. Que tal lle traballan as cabezas estos ocallares do cinema inventando críticas, Son peores que bolleros, ese. Pregunte unha cousa. O novo cinema galego, estas son as extremonías estas que andan metidas o teu fillo, non? Pero o cinema galego de antes, cale? O de Xan das Bolas, ou... Non. O cinema galego clásico é aquel das grandes películas que fan moita taquilla, que levan moitos Óscars. Eu que sei, quen che diría o... Mar Adentro, ou Celta 211. Vale, xa sei. Mar Adentro é a do impedido ese, a outra é a do xuez de Marías Vivas que vira a delincuente presidente. Cala a boca, payaso, cala a boca. Que vai ser cine galego a Celta 211 se son todos presos zamoranos que andan a pavos cos terroristas de ETA. Coño,
Pois por eso arrasou. Imaginade que a película fora con presos galegos. Can carallo ia ver esa merda? Ui, ninguén xa Bueno. chama, ninguén, porque o típico delincuente galego que é un vellote apoucado que matou a outro por moverlle un marco, non? E o delincuente zamorano, cuidado, chapo, pa quitar o sombreiro, aí xa te vas a outro prezo. Home, por favor, entendes? Vos imaginade a típica secuencia nas duchas. Se os presidiarios foran do país, estarían máis preocupados de non caer e romper a cadeira de que viñera un pervertido sexual embarillado, carallo. Entendes? Aí Lino convenceume. E dixo eu, que carallo fai Kevin que atrapallada esa do novo cine galego? Por que non aproveita o seu talento facendo unha película das que dan cartos, tallada? Xa. Ai, unha desas producións galegas nas que non hai nada de galego e ninguén fala jota de galego. O típico. Mira, papá, non me interesa traballar con actores e falsear a realidade mediante montaxes, cambios de plano, música e esas cousas. Vale, non che interesa moi ben. É que che interesa, ti que queres facer? Que queres facer? Poñer a dous tipos falando das súas cousas aquí sentados como a nós. Eso non lle interesa a ninguén. A xente o que quere, o espectador, quere acción, quere chicha, quere sangue. Sí, podería intentalo, inda que xo fose como un exercicio de exploración narrativa cinematográfica convencional. Vistes? O tipo xa fala como o gilipollas do profesor. Anda, carai. Bueno, veña, va, sí. Veña, vamos a facer, pero escoito unha cousa. Tamén te aviso, non penso renunciar á honestidade e o compromiso que caracterizan a miña obra. Moi ben, vos, por favor, como non? Como va a renunciar a eso? Eso sí, nada de rodar en galego, Castelán ou inglés como mínimo. Por qué? Por qué, amigo? Porque os que saben desto din que o negocio é así, é o mercado. Quen sabe deso? Quen? Os guionistas? Os realizadores? Os actores? Non, son os actores que che din esa cosa. Quen? Os críticos? Quen van ser, pallar? Estes saben de cine. No, os que che digo eu saben do negocio. Son os que chupan os cartos. Os produtores. Que tan guiadiño é o tipo, A media hora xa tiña todo preparado para a rodaxe do seu terceiro filme. Cristian, tes que coller toda a primeira, vale? Que non creo que poidamos repetir a toma, entendido? Así que estate atento, non perda o foco. Veña, vai, súbito, impacto, letal e definitivo. Escena 1, take 1. Acción! Que foi iso, que? He roto la figura de porcelana de la abuela, pero lo he hecho aposta. Que rompeches que? He roto la figura de porcelana de la abuela, pero lo he hecho aposta. Ai, que te pariu, desgraciado! Perdón. Estou vos contando o que se chama o making of. Pero mellor que vexades vos mesmos a película, tal como quedou ca montaxe do director. Kevin José, don Kevin José, ríndome aos teus pés. Isto é maravilla, unha obra de arte. Non teño palabras. Impresionante. Bueno, pode que non sexa o meu traballo máis persoal, pero sí o máis arriscado. Embargantes os críticos din que me entreguei por completo ao cine comercial e agora xa non me queren no novo cine galego. Os críticos que lle dean moito polo cu, Kevin José, por favor. Este é un auténtico cine de acción. Entende, se o ve o noso Chuck Norris. Mira, vai ser un éxito en taquilla. Non creo, Moncho. Non eres poder exhibir esta película en ningunha sala. Que dixo?
Home, vamos a ver, corremos o risco de que os de asuntos sociais nos quiten o nené despois de ver a malleira que lle mete Elvira, pero do resto... Non o digo por iso, mocho, pero Elvira pasa toda a película berrando en galego. E iso, como comprenderás, non ten saída comercial. É que mamá estaba moi metida no papel. Ela é unha actriz de método. Bueno, mirade por outro lado, sempre poderedes facer un remake en castelán. Ah, diso nada, imposible. Estas cotas de nivel interpretativo son irrepetibles. Bueno, e o doutor dixo que saíra de milagre da malleira, Non creo que para o remake teña tanta sorte. E así rematou, amigos, a carreira de cineasta do meu Kevin José. Pero non porque se lle esgotase a creatividade, por favor, que eso... Non, senón porque lle colleu un medo terrible a facer películas. Normal, pásalle moito. Asino en serio. Desde hai moitos anos, Puscas non se fala con Horacio, o seu veciño. A razón, a pola dun carballo de Horacio que lle entra na leira a Puscas. Inconvenientes para Puscas? Ningún. Vantaxes para Horacio? Menos aínda, cero. Pero en Galicia, cando se fala de polas invasoras, hai motivos de sobra para pleitear. Hombre... Pero vamos a ver, eu non sei como queres que te explique. Non che dicindo que a pola estraga a maleira toda, aféama. Pero a ver, Pusquillas, como algo pode afear unha leira que xa está de por sí chea de mierda e izada de ratas? Payaso, e que? As ratas son miñas. Métolle unha rata na cociñola. Pois que non me meta a pola na miña leira, entende? Vamos a ver, chámeme pacifista, Puscas, pero eu sigo sin ver motivo para poñerse así. Ti que carallo sabrá, Lino, que ti non te sangre, coño, que parece noruego. Eu teño o corazón quente como os latinos, entendes? E levo 2 días sen pegar ollo por culpa do carallo da pola. Por lá, amaño o asunto dunha vez. É que pareces... Mira, tens que afrontar o tema como un home adulto que és, entendes? Non podes estar de morros toda a vida facéndote mala sangre. Mocho ten razón, Puscas, que parecedes 2 rapaces. Chama a Horacio e razoa con el dunha vez. Que carallo, mirade, vou vos decir unha cousa que non vos dixen nunca. Tedes razón os dous. Vou chamar a Horacio e vou arreglar esta parvada dunha vez. Así se fala, home, así se fala. Por fin. Claro que sí, pero tedesme que deixar solo. Veña, marchade, que me poño moi nervioso para falar destas cousas. Fora, por favor, fora. Veña, que vou chamar a Horacio. Guarda aquí, home. Xa me estou poñendo nervioso. Lina e máis eu marchamos, sí. Pero non marchamos tranquilos, carallo. No. Na historia recente de Lameiro hai episodios de sobra para demostrar que entre o Puscas nervioso e o Puscas perigoso hai unha distancia mínima. Hola, son Puscas. Si, chamaba polo asunto da pola. Eres Horacio, non? Pois mira, eu dicía da mañar isto polas boas antes de... Ah, de vacacións, que marchas de vacacións. Bueno, vale. Pois vale, xa fago eu como queira daquela veña. Moi ben, Horacio, claro. Que me deixan a motosserra? Home, pois agradecido, claro. Sí, home, sí, claro. Paso eu pola motosserra pola tua casa, non hai problema. Pois veña, Horacio, felices vacacións, disfrutalo, Veña, unha aperta, chao. Carallo, como templaban che perniñas e chego a partir as crías, non te sorte. Deixáchelo só falando con Horacio. Ti non és ben. Pásame, bien, por favor, pues que estaba moi tranquilo, E grazas aos meus consellos entendeu que estas cousas hai que amañalas como adultos. Como adultos. Pero, tío, home, non te das conta que Puscas non vai ser adulto na vida. Seguro que fai onde Horacio a fenderse a cabeza. Que non, que non, Dios. Que non? Monchiño, por favor, recapacita, que estamos falando da pola dun carballo, por Dios. Disimulei todo o que puiden diante de Elvira, pero... a verdade é que estaba preocupado. É normal. Elvira ten razón, home. A de crimes que se teñen perpetrado en Galicia por culpa de polas que se meten na leira do veciño. Pois fixen o que tiña que facer. Non sei que máis detalles queredes saber. Pero o asunto está resolto ou non? Resolto de todo, moito. Tiñades boa razón. As cousas hai que collelas de frente. Darlle peito e punto. Vale, pero como amañaches? Ti iso que máis che ten? Porque se non mo destí vai mo contar Horacio. Sí, pregúntalle a Horacio. A ver se o conta. Vai no buscar, Horacio. Vai no buscar, a ver se o atopas. Sí, vai.
Preocupante, Seino. E de preocupante pasou a ser inquietante. Oye, Moncho, unha pregunta. Usted dirá, don Anselmo. Ti sabes algo de Horacio? De Horacio? De que Horacio? A ver, Paspán, cantos Horacios hai en la mei? Horacio, que vive detrás da casa de Puscas. Levo 2 días buscando e non o dou atopado. E foi pola casa. Pechada cale canto. Eu chamaba e ninguén contestaba. O caso é que se escoitaban como ruidos na parte de atrás, pero eu chamei e ninguén me abría. O asunto estaba empezando a parecer unha película de medo, carallo. O normal sería ir falar con Puscas de inmediato, pero en Lameiro temos unha tradición. Antes de tomar unha decisión importante, haina que falar con Lino. Eu son un tipo racional, Lino, ben me coñeces. Non son nada amigo das extremonías nin das fantasías, pero neste asunto estou empezando a pensar o peor, Pois aínda hai máis. Que me dixo? O que? Que foi? Non tiña pensado decirche nada ata ter máis detalles. Pero mira por aquí. O correo de Horacio. Sempre o ven coller ao sair do bar, pero dende que foi Puscas falar con el, desapareceu. Tío, por favor, que me estás asustando, home. Pero ti pensas que Puscas sea capaz de matar un home? Moncho, por favor, estamos falando de Puscas. Por suposto que sí. Agora sí, amigos. Agora xa non quedaba máis remedio que enfrontarse cara a cara co presunto asasino. Puscas. Pero onde está? Pero vos que máis... Mira que sodes cotillas, carallo. Que máis vos dá a vos onde está Horacio? Canta claro, Puscas, canta claro. Dinos onde carallo está. Por favor, decir unha cosa. Seguramente está nun sitio bastante mellor que este. ¡Ah! Que é iso? Eso que? É unha motosserra? Nunca visto unha motosserra, ni? É unha motosserra, a motosserra do Horacio. Seguramente onde este el... Non lle fai falta unha motosserra. Era moi visto. Ainda por riba rouba a motosserra. Pero que fixeches, Pusquiña? Pero que ti que crees que fixen, home? Que crees que fixen? Fixen o que tiña que facer. Raca, raca. Que bárbaro es. Onde tes os anacos? Non mo digas. No congelador, seguro. Pero que tan parvo eres, Lino? Como vou meter os anacos no congelador que me escaralla a carne toda? Teño no cuberto ali, coa leña. Iso ven o inverno, mételos así na cociña de ferro e iso dá un lume, unha calor que non é. Me cala a boca, ainda por riba, por favor. Aquí daste conta que non se pode facer algo así, Puscas. Como non se pode facer así? Mandásteme facelo vos. Tiñades toda a razón do mundo. As cousas hai que enfrontalas de fronte, coño. Justo en show, non che justo. Entendes? E o mellor de todo, dígolo, mañá quedei cun farruco da trisca. O que che moveu os marcos hai 4 anos. Mesmo, vais enterar do cabalo un peño. E, ollo, que ainda me queda Amancio tamén, que me debe unha bombona de butano. Se por unha pola de carballo troceou en 1000 anacos a Horacio, non quero nin pensar o que lle pode facer a Farruco por mover os marcos. Non hai solución, Moncho. A única solución, 3 palabras. Garda civil. Que o encerren en Teixeiro para toda a vida. Mira, por favor, é que estamos falando de Puscas, Pusquiñas, o noso Pusquiñas. Pusquiñas, o que matou a Horacio e o cortou en anacos. Cortou os pés, as pernas, o raxo, as Unha orellas. cousa non quita a outra, mira. Puscas segue sendo meu amigo e non o vou denunciar por nada do mundo. Moi ben, non o denuncies. Ti non o denuncies. Cando un se mete asesino, é moi malo de parar, Algo dixo de ir por Farruco e máis por Amancio. E cando acabe con Farruco e con Amancio, sabes a por quen vai ir? Por qué? A polo que lle roubou o servilleteiro da Suez. Ti crees? Haces cada cousa, Home, Moncho, por favor, ti por que pensas que lle chaman asasinos en serio? Porque non andan con coñas. Cando se lle meta algo aquí van a por todas. Oi, que carallo, xa estamos outra vez. Pero que carallo importará quen son eu? Que tan amigos son vostedes de identificar a xente, Estoulle dicindo, señor sarxento, que Puscas troceou a Horacio cunha motosserra. Parecelle pouca información. Pues sacad as mans de arriba, parásitos! Nega todo, Puscas, nega todo! Non te agaches nas duchas! Soltádeme moi... Cando a xente di que a xustiza en España é lenta, está falando por falar. A xustiza aquí é rapidísima, home. Outra cousa é que acerten, que teñan razón no que di. Bueno, o caso é que a media hora Puscas xa estaba de volta no bar. Esta que chamaron a Horacio por teléfono, que estaban a Alacante, non quedaron tranquilos. Que tan maniáticos son, sabes? Porque veña, R,
que matar o Horacio con motosserra. Pero, por favor, en que cabeza cabe? Home, Puscas, había indicios, había arma do crime, había móvil, entendes? En realidade só faltaba o cadáver, carallo. O cadáver estaba en Benidorm bailando a cumbia. Eso. Si a todo que tan espabilados son os da Guardia Civil, que lles mandaría a eles meterse neso? Home, que estremonías teñen na cabeza, güey. Ademais, digo unha cousa, a min Horacio hasta me cae ben, mira. O que sí que teño ganas de pillar é o que me roubou os servilleteros da Suez. A ese sí, vou arrancar a pala tira, sea con motosserra ou sen ela. Vounos queimar agora mesmo e repartir as cinzas por todo o lameiro. Toda precaución é pouca, amigos. Que Puscas non matou a Horacio? Vale, está claro. Pero que Puscas ten vocación de asasino en serio, eso está moitísimo máis claro. Clarísimo. Ala, amigos, que vaya ben, sortiña. Cartas transilvanas. Ramona Comaneci comprou unha bicicleta, amigos. Non vixades que imaxe máis sensual ver esa beleza dos Cárpatos baixando pola costa con esa melena loira ao vento. Que maravilla. Lástima que o seu manexo da bicicleta sexa máis ben escaso. Xa levou a 4 veciños por diante, entre eles a Lino. Esa tipa é un perigo, home. Dobre fractura de tibia. Podo ter 3 meses de baixa. Bueno, terás que ixa. Deixa veo que me partiran as 7 tibias por ter 15 días, alo menos. Que tan frívolo és, Puscas. Esperemos que non teña secuelas, porque a miña carreira no servicio postal podría verse truncada por unha lesión desta magnitude. Oiche, mira unha cousa, Lino. Agora quen vai repartir o correo? Mandaránche un sustituto, digo eu. Non. Non quixen dar parte. Se dio unha mancha no meu historial. Pero vamos a ver, aquí che van decir como che van poñer unha falta se foi un accidente laboral. Aí está o carallo, Puscas. Que resulta que isto pasoume mentres pescaba no río Rejato, entendes? En horas de servizo. Ai, xa. O carallo vai ser que vamos estar 3 meses en correo en Lameiro agora. Pero que deis, Moncho, correos en Lameiro, eso sería anarquía, entendes? Non. Xa mallei un acordo tácito causante desta desfeita. Moi ben, e aquí tedes a factura de auga e unha carta da tía Virtudes. Unha carta da tía Virtudes que operaron de vesícula, pero di que está moi ben. Aquí tedes, depois teño un aviso da compañía da luz por impago, pero non vos lo dou porque é o segundo aviso. E dá forrando para cando viña o terceiro, de acordo? Que tan profesional, Bueno, é o mínimo que podo facer. Teño que seguir o sistema de Lino. Seguilo, carallo, E, ademais, corrixiche as faltas de ortografía da tía Virtudes, mira. E tachaches un párrafo inteiro. Si, tachei un párrafo no que di que ainda lle debe de los cartos do regalo de boda de Dolorito. E como sei que seguramente non yo vai a destar, xa o tachei para evitar conflito. Dios, Ramona, pero que é unha maravilla. O sistema de reparto teu caja polo de Lino, hombre. Bueno, eu penso que eu mellorei. Pero a verdade é que dá moito chollo. Sí. Porque o reparto sí que o fago rápido, porque o fago en bicicleta. Pero o que me leva moito tempo é o de corrixir as cartas. E tamén moito tempo. Pero se queres, botoche unha man corrixindo as cartas. Farías iso por mí, mamá Elvira. Ai, Ramonita, logo para que estamos as amigas. Amigas, di. Elvira o que quere é ler as cartas para meterse na vida dos veciños de primeira man. O soño de calquera lercha. Eso sí, a tipa meteuse de cabezas no chollo, faltaría máis. Ai, esa pobre desa mulleriña toda a vida traballando como unha azacana polos fillos e mira, nin para ela miran, Que verdade, Ai, mira unha cousa, corrixei, onde pon? Se no prazo dun mes non deixa libro o inmoble, verémonos obrigados a desaloxala, ponlle. Aquí encima disto. Si, ponlle. Non se preocupar, señora Lela. Señora Lela, que malo será que a cousa acabe en desafiuzamento. Desafiuzamento. Desaloxo. Loxo, aí. Moi ben. Xa está, moito mellor. Moito mellor. Pero, mira, vos non vedes que por moito que cambiade a carta van a votar igual, Non payasas. te metas, Moncho, que isto non te importa. Pero que é hora de comer e teño fame. Mira ti. Pois mira, colles pan e notilla e que Kevin che faga un bocadillo. Ala. Sí, moi bien. Outra, esta para ti, Ramona. A ver.
É unha demanda de Paco Pirolas por atropelalo coa bicicleta. Bueno, pero non me vou entregar para non preocuparme. Ai, moi sensato, neniña, moi ben. Mira unha cousa, trai, poñémoslle. Descoñecido neste enderezo. Onde non está no seu domicilio. Moi ben. A ver, para co branco e cárgalle ben ao chocolate. Ti sempre escatimas como che convence. ¡Sí, home, claro! Todo blanco para min! Pero bueno, que pasa? E ademais digoche unha cousa, por que non che fai o bocadillo mamá? Mamá está moi ocupada corrixindo as miserias do mundo. Aí tes razón, a verdade é que sí que é bastante traballo eso, Que pares, hombre! A favor das correccións de Elvira e Ramona, teño que dicir que as fan para non amargar a xente. En contra, teño que dicir que se cadra a xente ten dereito a recibir as cartas tal e como llas mandan, non? Bueno, pero iso é na máis que unha cuestión opinable, Estou encantado. Non recibín unha soa queixa. Ao contrario, todos son felicitacións desde que puxen a Ramona ao fronte do reparto. É certo, a min ata Golosinas me regalou unha caixa de bombos por ocultarte que non lle deran a subvención para amañar a tenda. Pero eso non ten sentido. O mundo non vai ir mellor por ocultar as malas noticias nas cartas, Equivócaste, aí estás equivocadiño, Moncho. Sabes, porque unha cousa é que a vida te trate a paus e outra que cho restreguen por carta, entendes? Que gaño eu con ter unha comunicación sabendo de que vai vir unha inspección de sanidade por aí? Como que ganas, ti, payaso? Espabilar e matar as ratas e sacar os gatos que ten no congelador como a quen de que son coellos. Que non, Moncho, que o que está de ser, está de ser. Se me queren meter unha multa, vamos a meter, a punto. Estou condenado, entendes? Polo menos aforras esa angustia do impar de espera, entendes? É verdade, eu comparto esa filosofía, Pusca. Non temos de compartir con ninguén. Todo o mundo en Lameiro compartía esa filosofía de darlle as costas á realidade. E Elvira feliz, porque pensaba que facía o ben, cambiando o que poñían as cartas. Condonga, pendón, ajortoiro, miserinta, malachispa, te coma. Xa está, outra. Que faz, Elvira? Corrixindo o recibo da contribución de Carmucha. Pois vai a maneira de facelo ben, insultando a xente. Moncho, é Carmucha, a miña archinimiga. Que mellor maneira hai de facelo ben que facelo mal a que non merezo. Xa que explicar todo, non? Elvira estaba ebria de poder. E puxolle tanto perfeccionismo a eso de reescribir as cartas que a cousa empezou a írselle das mans. Espera, que ainda teño que retocar a postal que lle mandou o fillo de Aurea desde Suecia, que nin lle fala da chocolate nin dos reloxos de cuco. Pero levo retraso, mamá Elvira. Si facemos as cousas como a ti dis, o sistema non funciona. As cousas ou se fan con xeito ou non se fan. E aquí hai cartas que levan unha semana de retraso. Ai, que pouca ansia por alcanzar a excelencia. Toma, anda, toma, vaite. Moi ben, vou pitando. A modo nas curvas, que tes unha forma de colleras que nin Fernando Alfonso. Anda, e ti vai me axudando, vai lendo as cartas deste lote, porque se me acumula o chollo. Era visto. Ramona saiu tan mangada que non viu que Kevin viña de fronte co cuadro. Resultado, outra tibia partida por 2 sitios. Pois non me veo porque viña borracho do botellón. Non me matou de milagre. Mírate que contingencia. Como é que funcionaba o sistema? E agora que me repartir o correo. Ramona, ti se necesitas calquer cosa, aquí metes a mí porque sea, vale? Moitas gracias, Puscas. Ai, como que non me entende por que teño que facer eu isto? Pois porque levaches por diante a sustituta do carteiro, Kevin. E a tradición di que o lexítimo culpable ten que facerlle o choio ao carteiro impedido. Xa, papá, pero que, a ver, non chegaba xo con que repartise as cartas, que ainda por riba teño que facer as correccións. Amigo, pero que agora impúxose a mellora da corrección do texto que introduciu Ramona. E a xente gustalle, así que non hai nada que facer. Pero tranquilo, home, tranquilo. Tranquilo que te axuda papá. A ver, trae pa aquí. A ver, deixa aquí. Ajá. Pepe Farmacias. Pepe Farmacias. Cago tal. Así é un hipócrita. O tipo presume de nadar na ambulancia e está en números vermellos. Non ten un peso. Vamos a poñer un saldo de 4 euros, para que o desgusto non sexa tanto. Isto é como xogar a ser Dios. Normal que un acabe enganchado a refacer a correspondencia.